O chacal e o ourizo. Conto saharaui. O chacal e o ourizo é un conto tradicional do Sáhara. Hai moito tempo, os habitantes do Sáhara vivían felizmente nunhas terras preto do mar, por onde pasaban ríos e había gran cantidade de animais e plantas. Pola noite, tras un longo día de traballo, contaban contos. O ourizo é protagonista de moitos deses contos e é o máis intelixente de todos os animais. O chacal é tamén outro personaxe común e adouta ser astuto e rateiro. Os habitantes do Sáhara tiveron que abandonar as terras nas que vivían e marchar ao deserto a causa dunha guerra. É difícil vivir ali, porque apenas hai auga e vai moutísima calor no verán e moutísimo frío no inverno. A pesar das duras condicións, os refuxiados saharauis traballan a diario naquelas terras e siguen contando contos ao luar. Hai moitos anos. Hai tantos anos como grans de area ten o deserto, vivía nun oasis do Sáhara un ourizo que se chamaba Abdel. Abdel era un bo labrego e sempre estaba traballando. Plantaba sementes, araba a terra, regaba e, por fin, recollía a colleita. Así día tras día, estación tras estación. Pasaban os anos tranquilos, ata que un día chegou Mohamed, un chacal malvado que, sacando o seu enorme peito e os seus feroces cairos, díxolle así: Ourizo, estas terras son todas miñas, todo o que medra nelas é meu. E aínda que non era certo, Abdel non puido dicir nada, porque era un ourizo pequeno e con pouquísimas pugas. O chacal, ademais de malvado, era astuto. Enseguida se decatou de que se botaba o ourizo. Tería que traballar el para recoller os froitos, e Mohamed non estaba disposto a mancharse de lama as súas preciosas patiñas brancas. Así que o pensou ben e engadiu: Non obstante, amigo Abdel, voute deixar traballar aquí. A cambio, todo o que naza sobre a terra vai ser para min, e todo o que naza por debaixo, iso todo para ti. Estás de acordo? O ourizo non puido máis que asentir. Abdel, inda que era miúdo, era moi inteligente. Non o esquezamos. Tivera que aceptar o trato do cruel chacal. Pero podería encontrar unha solución ao problema? Unha idea señal se lle apareceu sobre a cabeza en forma de candea, porque aínda non existían as lámpadas. Uns meses despois, cando o ourizo estaba disposto a recoller a nova colleita e caso se esquecera do asunto, o chacal apareceu esfameado e disposto a levar todo. Pero, a que non imaginas o que ideara o ourizo? Plantar cebolas, cenorias e patacas. Cando o chacal foi apoderarse de todo o que había sobre a terra, como acordara, só levou unha gran decepción. Follas e máis follas verdes. En cambio, o ourizo recolleu unha magnífica colleita e foi tan boa que puido repartir os froitos entre todos os seus amigos. As lebres, os ratos, os camelos. Claro que Mohamed non ia quedar de patas cruzadas e sacou todos os seus cairos nun sorriso malvado, ideando un novo plan. Ourizo, díxolle cunha voz que fixo tremer o chan: a partir de agora, todo que naza sobre a terra vai ser para ti, e o que naza baixo a terra, todo para min. Trato feito? Abdel
non deu nin chío, inda que ben é verdade que era ourizo e non paxaro, e as súas pugas tremeron como nunca. E así o ourizo volveu plantar sementes, arou a terra, regouna e, cando ia recoller os froitos, a que non sabedes quen apareceu? Claro, como non, o malvado chacal. Pero, que ideara esta vez o ourizo? Tería algún plan secreto nesta ocasión? Que decepción máis decepcionante tivo o chacal cando chegou ao eido e non puido recoller máis que raíces e terra, mentres Abdel recollía cun gran sorriso as mazás, os tomates, os pementos vermellos e fresquiños. Conta a historia que esta vez foi Mohamed o que non deu nin chío, inda que ben é verdade que era chacal e non paxaro. Agachou a cabeza e marchou ben lonxe. Mentres tanto, outra vez as lebres, os ratos e os camelos, todos os amigos do ourizo, acudiron para recoller a súa comida e celebraron unha gran festa. Un aplauso para o ourizo. Abdel volveu plantar as sementes, arar e regar a terra. E, cando foi recoller a nova colleita, o chacal xa non apareceu. Non volveron ver os seus cairos, tampouco na estación dos morados, nin na dos pexegos. Mohamed estaba tan avergoñado que marchou pro deserto, comer dátiles das solitarias palmeiras, onde ninguén puidese velos xamais.